Un dos recursos dos que dispoñen os xuíces españoles é o denominado careo. Segundo o dicionario da Real Academia da Lingua Española, carear é poñer a unha ou varias persoas en presencia de outra ou outras, co obxectivo de apurar a verdade de ditos ou feitos. Na televisión coñécese moi ben porque é un dos recursos máis eficientes para obter boa audiencia. Exemplo disto é Sálvame ou outros programas de televisión como Mulleres, Homes e viceversa. Os careos pódense levar a cabo tanto na fase de investigación como na de xuízo oral e depende de que o magistrado que instrúe ou que preside o órgano judicial determine que é necesario para coñecer a verdade. Ocorre especialmente cando os acusados ou testigos se contradicen das súas declaracións. A fase de instrucción o procedemento do careo soe comenzar ca lectura das declaracións que se fixeron previamente aos convocados a carearse. Se son testigos, o xuíz debe recordarlle a pena que lles pode caer se menten e incurren a un delito de falso testimonio. A continuación, o magistrado pasa a señalar as contradicións que existen e pregúntese se se verifican as mesmas ou se prefiren aclarar. Dirixir un careo non é cousa fácil, dende logo hai que ter un gran dominio do asunto que se está investigando e dos seus detalles máis mínimos. E, sobre todo, o xuez debe velar para que, durante o mesmo, os comparecentes non se insulten, non se ameacen e non se intimiden e traten de agredirse mutuamente. Todo pode pasar se non se ten o cuidado debido. O Tribunal Supremo considera o careo entre testigos, entre estos, e o procesado ou procesados entre estes últimos, non como un medio de proba independente e autónomo, propiamente dito, senón como un recurso extraordinario para comprobar de primeira man a forza probatoria e a credibilidade dos careados. Do que se trata, en suma, é determinar que testigo é máis fiable, quen di a auténtica verdade. É indudable que o sistema do careo sole ter unha gran atracción cando se celebra durante a fase do xuízo. De acordo cos expertos, a eficacia do careo básase na máxima oportunidade dos careados ao defender as súas manifestacións. Temos que aclarar que en esta fase do xuízo oral, as probas de careo non solicitadas previamente só se producen cando existen contradicións importantes e, ademais, acórdanse de oficio, é dicir, por decisión do presidente do tribunal ou a instancia de calquera das partes, tanto a defensa como a acusación.